A Asociación Civitas Limicorum deu o pistoletazo de saída á 25ª edición da Festa do Esquecemento coa celebración da súa primeira asamblea de socias e socios do ano, a que asistiron unhas 200 persoas. O encontro serviu para certificar o espectacular crecemento do colectivo que hoxe roza xa a histórica cifra das 700 persoas asociadas. Esta edición do Esquecemento, que se vai celebrar os días 21, 22 e 23 de agosto de 2026, presentará o maior despregamento humano da súa historia ao acadar a cifra récord de 54 grupos participantes. Nesta liña, un dos piares que a asociación persegue ano tras ano é aumentar a integración de toda a vila no evento, buscando que veciñas e veciños de Xinzo se vistan de época e se fagan partícipes activos desta viaxe no tempo o ano 137 a.C. Como antesala a gran cita de agosto, a directiva tamén perfilou os detalles das vestais de 2026, que celebrarán a súa terceira edición o vindeiro sábado 30 de maio na Praza Maior. Este evento contará con delegacións de Astorga, Mérida e Lugo e incluirá novidades como un espazo infantil dende as 5 da tarde ou o lanzamento de faroliños a medianoite, aberto a todo o público de balde para que veciños e visitantes poidan pedir un desexo.